Eu quixera pedirlle aos veciños e veciñas desta cidade que reflexionen. Que reflexionen despois de escoitar aos candidatos que hoxe están aquí presentes, que lles falaron de palabras vacuas como futuro, consenso, estabilidade ou unidade. Que reflexionen que é o que lles poden ofrecer. E creo que non teñen que reflexionar excesivamente porque teñen a experiencia do pasado. O señor Rei Varela foi alcalde desta cidade e a cidade está como está. O señor Suárez foi alcalde nos últimos 4 anos e o señor Lantre compartiu o goberno co señor Rei Varela cando o señor Mato, ademais, compartiu o goberno con Vicente Resarre cando gobernaba o Partido Socialista. O que lles ofrecen xa o saben. Teñen a experiencia. Se vostedes queren que esta, a dinámica desta cidade continue polo mesmo camiño, escollan a calquera destes candidatos. Non miren para o Bloque Nacionalista Galego. Se o que queren unha alternativa diferente, que rompa os tabús que levamos anos soportando, mírennos directamente os ollos. Porque se queren resultados diferentes, vai sendo hora de que deixen de facer sempre o mesmo.